Estes textos constitúen a parte final do libro primeiro de Sempre en Galiza. Foron redactados entre Valencia e Barcelona a finais de 1937. Van aló, pois, case 90 anos. Os soños primeiro e as ideas dispois crean feitos históricos. E Galiza xa soñou e pensou de abondo. Non tardará en producirse o gran acontecimento. Aquel acontecimento que vai esvaer o pesadelo da miseria moral e material en que nos ensumeu o Estado. Aquel Estado que enarbolaba como enseña patriótica a camisa suxa de Isabel. Que os demais españois antifeixistas respeten os nosos anceios de liberdade. Que ningún grupo político nos achaque intencións disgregadoras. Os que sempre figuramos na vanguarda do galeguismo non defendíamos máis que principios unionistas. Loitamos pola unidade da nosa terra, que é a patria natural, e pola unidade peninsular, que sería o Estado naturalmente admisible. A guerra non é un xogo tráxico entre dous equipos de diferente cor, no que apostamos a vida tolamente como a xogadores. Sabemos por que loitamos a morte e cal é o ideal de vida que defendemos. E os inúteis para a guerra temos dereito a pensar na paz. E eu penso na paz da miña terra, que é o que máis me doi. Eu vexo a nosa terra ceibe de vezos rutinarios, de pleitos cativos e de cobizas ruíns. Vexo os homes no traballo e as mulleres no fogar. Vexo os nenos loiros e bonitos a comer en pantrigo con mel e manteiga. Vexo os mozos, intelixentes e sabidos, enrequentando antergas costumes. Vexo mozas garridas levando cestas de liño ás fábricas de fiar, como denantes levaban o grau ao muiño, e vexo-as dispois a teceron lenzos insuperables. Vexo casas limpas e hixiénicas, de feitura paisana, e de acordo coas convenencias da vida labrega e mariñeira. Vexo os montes repoboados e cubertos de piñeirais. Vexo grandes fábricas de pasta de papel e de produtos derivados do leite. Vexo centros de investigación e de experimentación agropecuaria. Vexo piscifactorías, laboratorios costeiros e escolas de pesca. Vexo a Universidade de Santiago convertida en cerebro de Galiza, irradiando cultura e saber máis alá dos lindeiros naturais da nosa terra. Vexo escolas rurais de formación campesiña para soerguer a comunidade aldeán. Vexo a explotación mecánica das nosas canteiras de granito. Vexo a nosa artesanía renascida e superada. Vexo sindicatos produtores de semente rexidos por xenetistas experimentados. Vexo pazos para albergar as cooperativas, mellores que en Dinamarca. Vexo enormes criadeiros de mariscos. Vexo o trafego dun gran porto pesqueiro, o máis importante de Europa. Vexo cargar barcos con peras urracas e mazáns tabardillas. Vexo, en fin, unha terra farturenta, onde todos traballan e viven en paz. Vexo a miña terra como a súa cidade, a cidade xardín máis fermosa do mundo, a cidade ideal para os homes que queiran vivir a carón da natureza. Así soñábamos Bóveda e máis eu nos días de esperanza. Así sigo soñando eu, polos dous, á beira do Mediterráneo, este mar que non comprendo. Para a regalía de Bóveda, o home organizador e traballador compuxen 3 afiches con destino á propaganda que se veciñaba. Compúxenos eu, o animador de ilusións, para louvar as 3 fontes de riqueza galega. Velos aí van. O albre. O albre é o símbolo do señorío espiritual de Galiza. O albre é un engado dos ollos pola súa fermosura. É unha ledicia dos ouvidos porque nel cantan os paxaros. É un arrelador do espírito porque nas súas ponlas conta contos o vento. O albre da nosa froita, que é un manxar composto polo mesmo creador para a regalía do noso paladar.
o derradeiro ben que nos quedou do paradiso perdido. O albre pide auga ao ceo para que a terra teña sangue, vida e bonitura. O albre danos a sombra fresca no brán e a quentura garimosa no inverno. O albre danos as traves, o sobrado e as portas da casa. Danos a cama, o armario das sabáns e a retesa do pan. Danos o berce, o báculo da vellez e a caixa para baixar á terra. O albre danos o papel barato que nos traia de cotío as novas do que pasa no mundo. Val máis unha terra con albres nos montes que un estado con ouro nos bancos. A calvicie dos montes galegos é unha terrible acusación contra o Estado unitario. Os albres son as minas galegas que nós saberemos explotar cando a nosa terra sexa nosa. A repoboación forestal será o patrimonio da nación galega e o mellor aforro da colectividade. Na nosa terra danse as mellores albres. O día que seipamos o que vale un albre, aquel día non teremos necesidade de emigrar.